Hai 25 anos, o IGAPE decide poñer en marcha SES Galicia, instrumento que contribúe de maneira decidida a definir e desenvolver as competencias que temos como promoción económica. SES Galicia é ese instrumento flexible, adaptado ás empresas, ese instrumento que permite chegar onde os elementos, as actividades e as accións propias do IGAPE e da Xunta de Galicia temos máis dificultades. Por eso, o ente SES Galicia ven a complementar perfectamente o desenvolvemento da labor de promoción económica. Tal e como falaron os compañeiros do Consello de Administración, SES Galicia xoga ese papel fundamental porque nos adaptamos ás necesidades das empresas, escoitamos e vemos as distintas etapas nas que se atopan. Etapas de puro emprendimiento innovador, apostando de maneira decidida pola innovación tecnolóxica. Xogamos dende SES Galicia, xoga un papel SES Galicia fundamental no caso das startups, impulsando sempre ese emprendimento innovador. Xogamos un papel fundamental SES Galicia no ámbito das empresas que queren crecer e consolidarse. Ese crecimiento e consolidación é un eixe fundamental para a Xunta de Galicia. Por lo tanto, tamén un aspecto moi importante é aquelas empresas que pasan por momentos en dificultades. SES Galicia crece, igual que crecen as persoas que forman parte dese equipo humano fundamental, con a dirección tamén determinante, que impulsa de maneira decidida a poñer en marcha novos instrumentos dentro do propio SES Galicia. Por tanto, estamos nunha etapa de crecemento, unha etapa apasionante que creemos que vai ser tamén determinante, xogará un papel de futuro para as empresas de Galicia. En definitiva, desde SES Galicia se continuará traballando polo crecimiento, pola consolidación de empresas, polo nacimiento de novas empresas innovadoras, por identificar ben esas oportunidades donde podamos contribuir a esa inversión e, por suposto, tamén identificando as posibles necesidades de relevo xeracional en empresas que están buscando unha saída. En definitiva, SES Galicia sempre coas empresas.